Medio dun entorno hostil e provocativo, porque esta temporada está feito a moverse nun ambiente enrarecido o que sobrevive sorprendentemente. En Mestalla, o Deportivo do presente recuperou o protagonismo ante o Deportivo do futuro, do que non se para de falar desde hai semana e media. Acuciado pola necesidade de mellorar o mediocre balance que presenta na segunda volta, 7 puntos en 8 xornadas, o Deportivo non defraudou. O Valencia saiu con gañas e puido adiantarse. Nesta xogada non se pode falar de gol anulado, porque o árbitro pitou antes do remate de Arroyo. Mesmo Liaño se relaxou na súa estirada. E do que puido ser o 1-0 o que foi o 0-1, din que Salinas está a crear escola. Aldana, despois dun soberbio pase de Fran, aplicou a súa acción a estética heterodoxa do dianteiro vasco, coñecido xa na Coruña como o mangallón da área. A tranquilidade que necesitaba o Deportivo na segunda metade chegou a xiña. Manjarín, que realizou un gran segundo tempo, encontrouse coa axuda de Otero, que se encargou de enviar o balón ao fondo da súa propia portería. Foi entón cando xurdiu a figura de Liaño. O porteiro do Deportivo é un tipo que non lle gusta ir pola vida facendo demasiado ruido, aínda que demostra xornada a xornada que en España hai moi poucos como el. Liaño non só tivo que aturar os insultos da afección local, senón que xogou lesionado toda a segunda metade. Aínda que corría o risco de agravar a súa lesión, o cántabro salvou o Deportivo da derrota. Mesmo tivo os arrestos necesarios para non aplacar a veloz incursión de Pénez cara á súa portería, xogada que acabou no único gol do Valencia. Ao final do partido, coa satisfacción do deber cumprido, Liaño permitiuse un xesto de ledicia incontida. E a outra cousa.